Bo día, son Xaquín Núñez, son profesor da Universidade do Miño e participei nos grupos que elaboraron e diseñaron as probas do CELGA desde o 2017 ata o 2013, que deixei de formar parte do grupo. Entón, o que vou compartir con vos vai ser precisamente eso, as reflexións e decisións que naquel momento tomamos e que configuraron as probas do certificado de lingua galega os CELGA. Para facelo dunha maneira máis sintética e non tentar de non pasar o tempo que temos disponible, vou compartir un PowerPoint que creo que me axudará a organizar mellor as miñas ideas. Ben, voulo facer a través da triangulación entre lingua, comunicación e sociedade, que son tres aspectos que creo que se tiveron en conta tanto na planificación das probas como na súa administración, como no deseño de cada unha das probas específicas que formaban cada unha das convocatorias. Por lo tanto, os obxectivos que tratarei de resolver nesta presentación serán situar o CELGA no seu marco institucional e normativo, describilas en función das orientacións do marco, que vai ser o documento inspirador do modelo de avaliación que se propuxo, e reflexionar sobre as bases conceptuais desde un enfoque competencial e social. Pásase dun enfoque máis estructuralista, máis centrado no código da lingua, a un enfoque que se centraba máis nas habilidades, capacidades e competencias comunicativas dos candidatos. Ben, por repasar un pouco o seu marco institucional e normativo, os CELGA están descritos nunha orde do 16 de xullo de 2007, que é o marco normativo que os regula, e os certificados oficiais correspóndense co marco, como documento de referencia, como marco europeo, claro está, e cos estándares de ALTE, que é a Asociación Europea de Avaliadores de Lingua. E tamén está, xa no caso galego, o libriño dos niveis de competencia en lingua galega que aplicaba as orientacións e directrices do marco ao caso galego. Organízase en 5 niveis de lingua, o CELGA 1 correspondente ao A2, o 2 ao B1, o 3 ao B2, o 4 ao C1 e o 5 ao C2, que eran os niveis que tamén xa estaban no marco e en ALTE. A organización das probas é a responsabilidade da Secretaría Xeral de Política Lingüística, ainda hoxe o é, que convoca e realiza as probas e delega nunha comisión central de avaliación e nas respectivas comisións sectoriais a administración da proba e tamén, en teoría, e logo veremos por qué, o seu diseño e elaboración de protocolos. Esta era, segundo a orde, as atribucións, as competencias que tiña a Comisión Central de Avaliación, algunhas delas manterás, pero digamos que hai dous aspectos, a elaboración dos exames e o protocolo de actuación das probas e instrumentos de corrección, que se nutre do traballo que fai un grupo de investigación do Centro Ramón Piñeiro, que xa viña traballando desde tempo atrás, que se chama Proxecto para a Avaliación e Aprendizaxe do Galego, coordinado por Elvira Fidalgo, e que, digamos, que será o grupo de traballo que se vai encargar da elaboración do protocolo de actuación, dos instrumentos de corrección, os descritores, diseñar toda a planificación de formación dos avaliadores e tamén a elaboración dos exames. En primeiro lugar, a arquitectura da proba, que se irá mantendo, e logo os materiais que van compoñer as diferentes edicións e convocatorias da proba. Ben, como decía, os CELGA apóyanse no marco común europeo de referencia e no Consello de Europa.
desde un punto de vista instrumental, é dicir, todo aquilo que ten que ver con escalas, con niveis, con descriptores, etc. Pero tamén, isto que me interesa resaltar, sobre todo tendo en conta o tema destas xornadas de lingua e integración e o papel que poden ter Orcelga, porque detrás do marco, detrás do Consello de Europa, hai unha política que orienta as súas prácticas a cuestións que teñen que ver coa diversidade cultural, co plurilingüismo, cunha Europa interactiva que non renuncie ás diferentes matrices lingüísticas e culturales que configuran a súa diversidade. Por tanto, a política do Consello de Europa é unha aposta decidida polo plurilingüismo abrangente e articulado frente ao multilingüismo no cal as linguas conviven pero non se integran. Hai tamén unha superación dos estatutos lingüísticos ríxidos e menos pautados institucionalmente, é dicir, aténdese á dimensión do usuario, do falante, coas linguas non só aquelas que están estandarizadas como lingua materna ou lingua estranxeira, senón aquelas linguas que están en contacto circunstancial ou vivencial. E hai unha dimensión social e formativa do ensino da aprendizaxe que vai máis alá dunha aprendizaxe exclusivamente instrumental, xa que se pretende que sexa a aprendizaxe de linguas un axente importante dentro dun diálogo intercultural verdadeiramente eficaz. Ben, e isto sustanciase na idea que o marco ten de lingua. Pasamos de un modelo estructuralista, un modelo no que aprender unha lingua era dominar os seus códigos, premiábase sobre todo o coñecemento declarativo, para un enfoque no que a lingua, está aquí na primeira frase, a lingua é sobre todo uso, a capacidade das persoas de manexala. E sobre todo manexala, está aquí resaltado en verde, como axentes sociais. Somos falantes que comunicamos con outras persoas para desenvolver tarefas sociais, para levar a cabo actividades da lingua, e para iso necesitamos competencias. Por lo tanto, Orcelga, en tanto que elemento que certifica o dominio dunha persona nunha determinada lingua, pretende tamén iso, diagnosticar a capacidade dunha persoa para elaborar e para levar a cabo tarefas sociais dentro dunha comunidade que ten o galego como unha lingua de seu. Por tanto, hai aquí tamén unha dimensión importante desde o punto de vista social, tamén político, que creo que non se debe perder de vista. Estes conceptos que estaban na anterior táboa do marco permearán tanto na propia definición de competencias dos niveis. Por exemplo, está aquí o CELGA 3, se fala da competencia, do dominio da lingua, do contexto, situacións de comunicación, de competencia lingüística, do que teñen que facer, que actividades da lingua teñen que facer, comprender textos orais e escritos, e o tipo de tarefas que teñen que desenvolver. Por lo tanto, o diseño, que non me paro ahora por razón de tempo da proba, porque creo que máis ou menos todos coñecemos, teñen por base isto, partir dunha tarefa, un desafío que o candidato ten que resolver, a partir dunha actuación comunicativa que nos leva a extrapolar o seu nivel de competencia e de aptitude en lingua galega nos diferentes parámetros. E isto está, por tanto, tamén dentro da estrutura da proba do CELGA. As tarefas que eles teñen que levar a cabo pretenden mobilizar todas esas competencias e capacidades que o candidato ten que demostrar que ten. E temos, por exemplo, vostede profesor no Instituto de Ensino Medio, o contexto, despois de escoitar a actividade 1, esta nova decide enviar unha mensaxe electrónica a actividade 2, o enderezo do seu instituto co fin de propor unha actividade extraescolar similar. Aquí xa hai que resolver unha tarefa de índole social. Deberá constar nun texto informativo de 300 palabras no que vostede deberá facer un resumo da nova, etc. Unha tarefa con determinadas restriccións que temos que resolver a miúdo no noso día a día como usuarios e como falantes. Por tanto, da actuación, imos á competencia.
Polo tanto, cal é a validez do Orcelga? A validez do Orcelga falo aquí en termos técnicos, en termos de avaliación. O marco fálanos de 3 parámetros. Validez, fiabilidade e viabilidade. Non? A fiabilidade é unha proba fiable, a viabilidade, se podemos levála a cabo coas ferramentas que temos. Por exemplo, nos seus inicios, a Orcelga contaban con máis instrumentos dos que teñen hoxe en día, pois polas dificultades institucionais que houve co grupo de avaliadores, ou sea, un número menor, o cal redunda naturalmente e negativamente na fiabilidade da prova. En canto a validez, ben, pois o que se pretende, o que se pretendeu, é que sea unha prova exclusivamente competencial, importa o dominio da persoa e non o coñecemento. A adecuación das probas á poboación a que vai destinada. Hai unha porcentaxe importante de nativos ou de persoas en situación de inmersión. E o que se pretende é valorar o que esa persoa realmente sabe, a marxe do dominio cognitivo ou do dominio declarativo que teña da lingua. Se aquilo é suxeito, se aquilo é un adxetivo, é valorar o dominio e competencia que a persoa, o candidato neste caso, ten. Claro que isto, a medida que imos avanzando de niveis, son tarefas máis complexas que requeren, lóxicamente, mobilizar recursos cognitivos, intelectuais, cada vez máis complexos. E niso, naturalmente, ten moito que ver a base de alfabetización ou da base de escolarización que a persoa ten, e por iso se pretendía equilibrar todo isto co diseño da oferta formativa en lingua galega. E hai unha perspectiva externa. A Comisión Central de Avaliación, os avaliadores, son persoas que non coñecen o candidato ten as mesmas posibilidades de pasar, teña ido aos cursos de galego, non teña ido, porque o que se avalía ali é o seu grau de competencia, exclusivamente. Ben, toda esta síntese que poderíamos e poderemos aínda na fase de debate, de diálogo desta presentación desenvolver aínda máis, como conclusións temos que a grande aportación, creo, a grande achega do Orcelga, creo que é a homologación con probas europeas, que se basa nunha avaliación de dominio, nun sistema válido e fiable referenciado ao marco. Iso fai que, ademais, dentro daqueles propósitos do Consello de Europa, se unha persoa ten que, por razóns académicas ou profesionais, moverse por Europa, a súa certificación de lingua galega é estandarizada, pero houve tamén unhas certas, unhas certas fragilidades que están, creo que todavía presentes. As mudanzas institucionais, o feito de que todo o traballo que se fixo en crear un grupo de avaliadores que é moi importante a efectos da fiabilidade da proba para que teñan estándares homogéneos de avaliación, pois non pudese dárselle continuidade polas cuestións laborais que implicaron o grupo de avaliadores e que reduciu notablemente o seu número. Por tanto, esta é unha cuestión importante. Creo que todavía falta ter unha noción social e institucional clara da importancia do Orcelga ou dunha proba de dominio importante e, sobre todo, articulala como un instrumento moi eficaz a efectos de normalización, a valorización positiva da lingua, sobre todo porque isto non sempre foi así. E o último punto, porque moitas veces a percepción e impacto social dos certificados non foi a máis positiva, porque se mesturaban, creo eu, varias cousas. Por un lado, que era a proba en sí, o nivel de competencia que a persoa tiña, o impacto, a validez que esa proba ten para outros elementos de índole social. Pois, por exemplo, para traballar na función pública ou para acceder a determinados empregos públicos, etc. E, ao mellor, iso non estaba de todo ben equilibrado. Creo que, ademais, Ingala vai falar disto e vai desenvolver máis este aspecto.
Ben, era unha síntese do que foi aquilo a que poderemos desenvolver posteriormente no debate. Moitas grazas. Bos días, ou se cadra boas tardes, porque non sei realmente cando se vai emitir isto, non? A min correspóndeme falar sobre os celgas e eu, bueno, quero repasar algunhas cuestións que me parece importante recordar, non? Realmente en 15 minutos pues, non vai a dar tempo a demasiadas cousas, eu intentarei facer un percorrido rápido polo que supón desde o meu punto de vista o sistema celga. Creo que en primeiro lugar o que hai que afirmar é que os celgas supoñen un paso importante, un avance considerable sobre o que había antes. Centrareime un pouco nisto e, se hai tempo, tamén me gustaría falar un pouco sobre dous camiños que non se percorreron e que penso que sería necesario abordar canto antes. O sistema celga ponse en marcha no ano 2007 e ven a sustituir a un sistema anterior que non tiña un nome xenérico e que todos coñecemos como o sistema dos cursos de iniciación e perfeccionamento. Non? O sistema de iniciación e perfeccionamento era realmente un sistema moi deficiente. Puido ser un sistema correcto para os primeiros anos da autonomía, pero penso que foi un gran problema o feito de que se perpetuase ao longo de demasiados anos. Dende o meu punto de vista, o sistema celga presentaba 4 eivas moi importantes. A primeira delas era o feito de que se trataba dun sistema que xurdiu aquí, pero que estaba absolutamente desconectado doutros sistemas de ensino, aprendizaxe, avaliación de linguas. Era un sistema que non tiña nada que ver con ningún dos outros sistemas das linguas europeas, das linguas da nosa contorna. Era un sistema tamén que ofrecía niveis insuficientes. Era un sistema que se baseaba nun ensino casi exclusivamente gramatical e, por último, era un sistema que practicaba unha avaliación moi defectuosa. Voume deter un pouquinho en cada un destas 4 eivas. Decía, en primeiro lugar, que se trataba dun sistema desconectado do resto dos sistemas internacionais, porque daquela xa existía, desde bastantes anos antes, o marco europeo común de referencia para as linguas, na que estaban ancoradas prácticamente todas as linguas estatais europeas e algunhas non estatais. O galego non. O galego ignorou ese marco europeo común de referencia olímpicamente durante moitos anos. É verdade que o galego estaba presente en ALTE, como moitos saberedes, é algo así como a Asociación de Avaliadores Lingüísticos Europeos, e en ALTE estaban afiliadas prácticamente todas as linguas europeas estatais e 3 linguas non estatais, que eran o catalán, o euskera e o galés. O galego non, o galego foi parte de ALTE como membro observador, e foi membro observador porque para formar parte de ALTE é necesario cumprir uns estándares de calidade que os cursos de iniciación e perfeccionamento non cumprían, nin chegarían a cumprir nunca, porque estaban concebidos de unha maneira que non encaixaba aí. A entrada da lingua galega en ALTE como membro de pleno dereito produciuse co sistema celga. O anterior era imposible. Insisto, iniciación e perfeccionamento non tiñan nada que ver co que se estaba facendo no resto de Europa. Estaban desconectados do marco europeo común de referencia para as linguas. A pertenza a ALTE, a esa especie de asociación,
estaba limitada porque o sistema anterior non o permitía. Eso era unha eiva importante que os celgas acabaron solucionando en moi grande medida. Outra das eivas que eu adiantaba era o feito de que os niveis fosen insuficientes. E falar de niveis con iniciación e perfeccionamento xa é unha maneira xenerosa de dicirlo, porque realmente iniciación e perfeccionamento máis que niveis realmente eran cursos. É verdade que a parte de iniciación e perfeccionamento había un curso posterior, un curso máis elevado que se chamaba de especialización, pero tamén é verdade que ese non era un curso aberto ao público en xeral, senón que era específico para profesores, para docentes. E tamén é verdade que o inicio, o final do sistema de iniciación e perfeccionamento puxose en marcha un curso previo que se chamaba de lingua galega oral, que quería ser un chanzo previo á iniciación. Pero realmente o que había eran dous cursos, iniciación e perfeccionamento, e ao final a xente o que tiña era como dous niveis de certificación do coñecemento, o de iniciación e o de perfeccionamento. E eran realmente insuficientes. Por outra parte, o ensino deses cursos, insisto, foi algo que estivo ben ou que puido estar ben para os primeiros anos da autonomía, para os anos 80, pero durou demasiados anos. O ensino do galego era un ensino casi exclusivamente gramatical. Abonda con repasar os diseños curriculares dos cursos de iniciación e perfeccionamento. Fálase prácticamente só de gramática, de coñecementos gramaticais. O enfoque comunicativo no ensino de linguas non aparece por aí en ningún sitio e é algo que realmente se incorpora ao galego cos celgas. E por último, a avaliación que se practicaba nos cursos de iniciación e perfeccionamento era moi defectuosa. Era unha avaliación heteroxénea, o mesmo profesor que daba o curso era encargado de avaliar os seus alumnos, por lo tanto, había tantos tipos de avaliación como profesores. Había quen pedía unha traducción, había quen pedía un encher os ocos, había quen pedía uns exercicios gramaticais. A avaliación era variada, era moi heteroxénea. Era tamén endóxena, eran os propios docentes que o facían. É difícil avaliar obxectivamente os propios alumnos, porque ao longo do curso establecense relacións que aumentan a subxetividade, por decirlo de alguma forma. E, por outro lado, había, e iso é algo que non aparece sobre o papel, pero que todos sabemos, había unha especie de pacto tácito segundo o cal ninguén suspendía, ou moi pouco suspendía. E máis, podemos dicirlo de outra maneira, nos cursos de iniciación e perfeccionamento aprobaba todo o mundo. E a min constame, polo menos nun caso, que coñecín de casualidade de unha persoa que se matriculou no curso de iniciación, porque a matrícula era gratuita, pero despois non puido ir, e non puido ir ni siquiera o primeiro día, non foi nunca ese curso de iniciación. E ainda así chegou o certificado. O sea que, en principio, o que está claro que os cursos de iniciación e de perfeccionamento non certificaban nada. Ben, cos celga o que se intentou foi darlle a volta a esta situación, resolver esas 4 grandes eivas, e penso que se fixo dunha maneira bastante boa, bastante diferente. En principio, en primeiro lugar, os niveis celga están ancorados ao marco, sabedes ben que o marco que establece son como 3 grandes pasos para a adquisición dunha lingua. 3 grandes niveis, un nivel A, un nivel elemental, un nivel intermedio, un nivel B, e un nivel superior, nivel C. E cada un deses A, B e C se subdividen en 2, de maneira que hai un nivel A1 e A2, B1, B2, C1 e C2. En realidade son como 6 chanzos para pasar do descoñecemento dunha lingua ao seu dominio operativo eficaz.
Distintos linguas puxeron de distintos nomes a eses 6 niveis, algúns ni siquiera usan os 6, usan 5, 4, 3, 1 únicamente, hai algúns que incluso poden ter máis, pero eses son máis ou menos os pontóns, os pasos os que hai que ancorarlos. Os celgas teñen 5 niveis, desde celga 1 a celga 5, que están ancorados co ese nivel A2, B1, B2, C1 e C2. A lingua galega tamén, por medio da Xunta de Galicia, é dende o inicio dos celgas membro de pleno dereito, non só membro observador, o cal supón un esforzo de continuación, de seguimento, de asistencia a reunións de pagamento de cotas, etcétera, que é importante, pero que é necesario. O galego ten que estar aí ao mesmo nivel que o resto das linguas europeas. Ben, o galego non está, polo tanto, xa desconectado dos outros sistemas internacionais. O seu sistema de certificación de coñecemento da lingua galega está ancorado ao marco, como están todas as linguas europeas e moitas outras linguas non europeas, porque o marco agora mesmo estáse convertendo nunha especie de estándar mundial. Contamos tamén agora con un número suficiente de niveis. Xa non temos só iniciación de perfeccionamento, sino que temos ata 5 niveis, o cal permite unha flexibilidade moi grande a hora de avanzar no coñecemento da lingua, pero tamén a hora de exixir por parte das administracións distintos niveis de coñecemento para distintos postos de traballo. E ese é un dos camiños nos que queda ainda moito traballo que facer e moito por percorrer. Outra das eivas que sinalábamos era o do ensino casi exclusivamente gramatical. Penso que aí tamén se fixo un traballo importante, fixose un esforzo moi grande por parte dos actuais profesores dos celgas por formarse, por cambiar un pouco esa concepción de ensino gramatical por un ensino máis comunicativo, por introducir ese enfoque comunicativo no aprendizaxe de linguas. Porque as linguas, ao final, para o que sirven é para comunicarnos. Isto sería un tema do que se podería falar muitísimo tempo, non nos vamos a complicar máis a vida aquí. E vamos a abordar o último dos 4, eses problemas de avaliación que eran heteroxéneas, endóxenas, que había ese pacto tácito sobre que todo o mundo aprobaba. Hoxe en día, se a min alguén me di que superou o exame para ter o celga 3, eu teño a completa seguridade de que esa persoa ten uns coñecementos suficientes como para ter un celga 3, un nivel B2 do marco europeo común de referencia. Porque a avaliación dos celgas que se practica hoxe en día, eu penso que é unha avaliación que está á altura dos estándares europeos de avaliación de linguas. É un grupo de avaliadores formado especificamente para eso, os que practican a avaliación, non é o mesmo profesor do curso. De feito, se un candidato que se presenta resulta que vai a ser avaliado polo profesor do curso, que é unha casualidade que se pode dar, e ás veces esa persoa ten que cambiar necesariamente de avaliador. Avalíanse as 4 destrezas, non só as capacidades escritas, como pasaba cos cursos de iniciación e perfeccionamento. Avalíase a expresión escrita, pero tamén a comprensión escrita, a expresión oral, tamén a comprensión oral. E iso faise usando un sistema que se chama de destrezas integradas, que os celgas puxeron en marcha no ano 2007, cando só outra lingua europea o practicaba, que era, se non lembro mal, o neerlandés. E hoxe en día hai moitas outras linguas europeas que se foron sumando a este sistema de destrezas integradas.
creo firmemente que os celgas supoñen unha mellora importante sobre o sistema anterior, que é algo do que os galegos deberíamos de sentirnos orgullosos. Si é verdade que esa inercia de iniciación e perfeccionamento segue aí e que hai un camiño importante por percorrer a hora de otorgar perfis lingüísticos a prazas na administración pública, porque moitas veces se segue usando ese sistema de iniciación e perfeccionamento síguese pedindo só 2 niveis, telga 3 e telga 4, cando había que xogar con eses 5 niveis existentes. E habería tamén, e este é outro dos camiños que nos faltan por percorrer, que solucionar, e unha cuestión política, toda a problemática do persoal que participa na impartición de cursos e na avaliación. Xa me pasei casi un minuto do tempo, non me quero estender nada máis e xa o deixo aquí. Moitas grazas por a vosa atención.